aniversario das 24 horas teatrais e escénicas que se celebrará esta vindeira fin de semana no marco deste espazo xove. Para min é un orgullo, Fernando, poder estar hoxe aquí contigo e con todos vos, e é un orgullo para a Xunta de Galicia, que é unha actividade que iniciou fai 10 anos, que hoxe chegue precisamente a ese aniversario. Sempre somos persoas de aniversarios, de números redondos, e algo que leva 10 anos, evidentemente, algo fixechedes ben ou moi ben para que aguantes os 10 anos no tempo. Tamén quixera darche a noraboa por ese nomeamento para os premios María Casares, que esta semana, xa nos comentabas agora, entradas se resolverán, e simplemente o feito de chegar aquí eu creo que é importante, e por lo tanto xa por eso noraboa, e o galla que o éxito se conmemore,